Rama desde Coruña. Eloi desde Coruña. E non é con un xío nos seus brazos desde Barcelona. Isto é un programa no que agora somos 4. Empezamos. Bueno, rapaces, basicamente a orden do día é que eu vos tiña previsto facer unha especie de sorpresa en que non vos tiña nin avisado de que era, e vosotros fiadesvos de min para que vos ocupe unha hora de contenido así. Estamos de acordo en que se ven sendo o resumen, non? Básicamente. Sí, básicamente, sí. Vamos a empezar xa entonces co que teño preparado Dale. medianamente, na medida de que me dá a vida para preparar cousas a estas alturas, que é o seguinte, probablemente no lapso de tempo entre que gravamos a última vez e agora, acabouse un programa ao cual, un podcast ao cual eu lle teña moito cariño, e creo que o meu primo tamén, e non sei realmente se tú chegaste a escoitar moito, ou meu primo tiña tanto cariño que estaba no Patreon do programa, vai a Futility Closet. Non sei, Eloi, se tú escoitabas Futility Closet. Escoitei un par de episodios animado por vos, pero non lle cheguei a ter o cariño. Ah, é verdad. Creo que entendo o appeal, pero non chegou a formar parte da miña vida, basicamente. Porque era un tema único, o señor lendo durante 30 minutos algo que tiña claramente escrito de antes, non? Dá má sensación de que me tiñas feito esa crítica. Pode ser, non me acordo. Algo de eso había, pero a verdade é que lles acabei collendo cariños aos Ross. Pareceme que facían un programa moi humilde e moi que tiñan como unha vida moi moi ben montada. Somos un matrimonio, facemos un podcast. Non sei, era unha cousa moi sencilla. Temos un gato. Non sei, tiña Sí. cariño. Bueno, Temos un gato, un cuñado. efectivamente, un cuñado que toca o baixo, que nos fixo a música. E con isto, pois, bueno, pues temos o programa montado. Futility Closet, o programa que, para quen non o teña escuitado, recomendamos, e ademais a ventaxa que ten ser unha burbuxa de información ou de entretenimiento sin ningunha relación coa actualidade, é que o podes escutar agora desde o principio e realmente non che vai a ser peor a experiencia que ter escuitado no seu momento. Era un programa no cual cada semana falaban esencialmente de un tema, de unha curiosidade histórica, e despois había unha pequena sección final na que xogaban a un xogo de 20 preguntas. Un xogo, bueno, non era exactamente un xogo de 20 preguntas, era un puzzle de pensamento lateral. Unha destas típicas situacións, xogos nos que che presentan unha situación extraña e tú tens que resolver que pasou preguntando solo preguntas que se poden resolver con sí ou non. O que é o xogo dos detectives de E agora nos vamos. queres que xoguemos a eso agora? Ibas por aí, efectivamente, no? como homenaje a un dos meus podcasts favoritos, estuve escoitando o último programa que fixeron, que foi exclusivo especial de puzzles laterales. Tiñan 8 puzzles laterales como programa, eu só me deu tempo a escoitar 7, o cual está moi ben, porque son impares, e así haberá un ganador e un perdedor, e a nosotros gustanos aquí o salseo. Entonces teño os 7 puzzles laterales nun documento no Google Drive que se chama Non miredes isto. Se queredes, empezo vos a contar o primeiro. Hai que facer o disclaimer de que eu escoitaba o podcast, entonces escoitei este capítulo en algún momento da miña vida, cual non quere decir nada realmente, porque pode que non me acorde. Que me pasou o mismo, creo que tes unha ventaxa moi clara en posiblemente un ou dous que realmente cando os escuitei si que dixen, isto acórdome de cal era a trampa, pero non me parece que seña, bueno, non sei, veremos, se despois lle ganas 5-2, pois xa podemos decir que foi por eso. A ver, veña, caso 1 ou exemplo 1 ou xogo 1. A partir de 2010, os clientes da empresa de gafas decormyeyes.com empezan a queixarse de mal servicio e de encargos mal resoltos,
e a compañía responde con insultos e amenazas de violencia física. Por qué? Este eu creo que é un bon exemplo, o sea, un bon para abrir e usalo como exemplo porque realmente, bueno, non é un grandísimo misterio, non é unha cousa moi complicada. Estou vos baixando aquí o listón. De Javier, que xa ten escuitado máis veces, pode facer a primeira pregunta de si ou non, e Eloi despois. Pois a pregunta é: había algún interés comercial por reducir o número de clientes? Non. Eloi? Eloi, unha pregunta de si ou non? Estou pensando. Uh-huh. Había reivindicacións sindicales de algún dos traballadores? Non. Non houve un cambio de dueños nin nada parecido? Non. Podía haber problemas de algún tipo de traducción automática, software de traducción en la que escribían un idioma e acababa traducindo mal e sendo... De esto que o típico que tecleas en Google Translate, lo sentimos mucho, póngase en contrato con nosotros para que le tal, y o que che devolve Google Translate, me cago en tu madre. Ou, bueno, Te pillo, te mato. ou outro tipo de problema informático que provocaba isto. No, en principio, es decir, no, a resposta é no. Morre alguén? No, Bueno. pese ás amenazas, realmente non acaban fructificando. Podes recordar ou está permitido que recordes o Sí, enunciado? sí. Sí, volvo a repetir vos anunciados, se queredes podo vos dar algunha pista. A partir de 2010, os clientes da empresa de gafas decormyeyes.com empezan a queixarse de mal servicio e de encargos mal resoltos, e a compañía responde con insultos e amenazas de violencia física. Por qué? Se queredes, douvos a pista de que o que responde con insultos e amenazas de violencia física é directamente o dono da empresa. É dicir, que non hai un intento de boicot interno ni nada polo estilo, é o propio dono que fai iso. Tiña un tipo de plan medianamente pensado este CEO ou era improvisado Tiña un todo? tipo de plan razonablemente pensado, sí. A verdade é que o que non me planteei eu falando de planes razonablemente pensados é que, claro, que pasaba si vos quedaba desatascados Claro. Ahora que xa dixemos por activa ou por pasiva Pues... que había sete preguntas. Cantas fixamos? Eu creo que... No, sete... No, que había sete xogos. Quizzes que hai que resolver, sí. O que facían os de Futility Closet era utilizar un xogo en concreto que lles levaba a resolvelo 5 minutos ou unha cantidade de tempo razonable. Se se quedaban atascados, pois deixaban de usalo, gravaban, pero non o emitían. Claro. Gardábano para un especial que tiñan que rellenar media hora, pois gardaban un que se atascara particularmente e xuntábano con outros que se resolvían instantáneos. Este, como era de exemplo, non é, se queres, o que podes facer é facer ti preguntas que leven á resposta ou directamente darnos a resposta directamente, non? Como era de prueba en algún Non sei se tes algunha pista máis na recámara. No. Sí, bueno, é que as pistas tamén as estou improvisando. Non está isto moi ben pensado, a diferencia do plan do señor. Vamos a ver, a xente queixábase de unha empresa de gafas que se chama decormyeyes.com. Donde pensades que se queixaba? Non... Queixaríase... Igual é moi evidente, non? Pero onde se queixa a xente de onde fai reviews de compras e demais? Pues, en Amazon, en Reddit, no Twitter ou en Reddit ou... En internet, efectivamente. Que pasa se tecleas moitas veces unha cousa en Amazon ou en Twitter ou en Reddit ou tal? Simplemente para aumentar as súas visualizacións, basicamente, que aparecer máis arriba no SEO, search engine, o que sea. Efectivamente. Xa vos dixen que esta pensaba que iba a ser fácil, simplemente era eso. Pretendía facer respostas tan bordes e tan agresivas que se volvesen virales e a partir de aí pues, ter mellor posicionamento web e demais. O dueño, un tal Vitaly Barker, sí. There is no such thing as bad publicity non existe, sí.
Xa, además, moi ben traído, non é? Porque xa temos falado de patacas virales, ese tipo de cousas, entonces... Sí, además fíxeno por supuesto que adrede, non foi porque foi o primeiro Bueno, que escoitei do capítulo. realmente funciona porque ahora mismo de a persona da que máis se fala no mundo é de Putin. Efectivamente, todo o fixo pola mala publicidade. Bueno, hai que decir que o doño da empresa foi declarado culpable de un delito ou non sei moi ben exactamente cal é a tipificación legal, pero bueno, de facer amenazas a nivel interestatal, así que ten que ser algo perseguido por cortes federales estadounidenses. Aparte de eso, Google, según parece, cambiou os algoritmos de búsqueda para que eso, pues, respostas bordes virales non contasen tanto ou contasen dunha maneira distinta ou que seña. Así que ahora técnicamente non funcionaría, salvo que señas Putin, supoño, pero ese era o plan. En fin, caso número 2. Ejemplo número 2, xogo. Esperad un momento. A ver. Que pasou? Non sei. Ao Xio gustou o xogo, que estuvo durante o xogo estuvo... Sí, sí, sí. Hubo un momento que Sí, prestó aí sí, toda a súa atención. Creo que o que pasou foi que mentras non falaba eu estaba tranquilo e cando me puxen a falar volveu a chorar. Un home é tan bon no seu traballo que está a punto de causar el soliño a bancarrota da súa empresa. Como? Eloi, eu, quen lle toca... Claro, o que perdeu debería ser, pero como perdiste esos dous e ganei eu. Quen Bueno, empezou antes? Empezou Javier, pois Eloi. Mm, vendían produtos ou servicios? Eso non podo decir o que é si ou no. non. Vendían servicios esta empresa. Sí, pero... Vendían horas de persona, básicamente. No, Algún tipo de soporte a outro produto? No. no, Era unha empresa moi pequena ou unipersonal. no. Dedícanse a vender algo que non vas a necesitar máis que unha vez. No, madre mía. Xa volvemos a ter problemas. Eh, parte do traballo desta persona era falar con inversores e, por tanto, dicir como era a Absolutamente no. realidad. No, no, no. O sea, No, no. o Non lle trato desta pagan por falar. persona era directamente con clientes. Tampouco. Entonces, Non falaba con inversores, non falaba con clientes. Eloi? Estou pensando. A bancarrota era porque a empresa deixaba de ser necesaria. No. Creo que vos está despistando moito a o bancarrota. tema de que seña unha empresa. Está dicindo vos ao mundo empresarial. O capitalismo, nos despistamos, Claro. creo. Sí, en general. Vale. Pois... A ver, que pode facer que alguén seña tan bon no seu traballo que lle coste cartos á empresa? Que lle costen moitos cartos á empresa. Porque é especialmente bon. Creo que lle toca a Javier. Vale, é un tipo de cuidador nunha residencia de ancianos, entonces non morre naide e teñen demasiados gastos. Non. Ademais, non é unha situación asimilable. Eu estou intentando buscar como darlle a volta para enfocarvos, pero non hai moita maneira. Sería bon no seu traballo e podría levar á bancarrota a residencia. No, eso está claro. Sí. Eso podría ser un exemplo. O que pasa é que este puzzle, pues casualmente é unha historia real e non ten nada que ver con eso. Entonces, sabe moi mal decirche que xa o resolviche. A ver, volvamos a tirar pola parte dos directivos que mencionou antes Eloi, a ver si por aí. Que ten de particular un directivo que fai moi ben o seu traballo? Que a nivel de remuneración, retribucións e demais? Que o mellor alguén como Javier pois non ten. Ten remuneración, paganlle en accións e cousas desas.
Bueno, non tan directivos, cargo intermedio. Sin que che paguen en accións que che pagan a final de ano. Variables. Efectivamente. Pois un home tan bon no seu traballo que as súas variables están a punto de causar a bancarrota da empresa. Non sei se me toca a min, pero tócame a min a pregunta. Sí, Dice, tiñan mal definidos os variables de esa persona. tiñan definido uns variables moi pesimistas. E non tiñan ningún tipo de tope. Non tiñan ningún tipo de tope. Bueno, Chegados a este punto creo que vos Sí. vou a dicir cal é o caso real. díchenos a Porque solución, realmente pero conclúe. Creo que perdimos os había dous. había moito por donde tirar, pero non vades chegar de ninguna maneira. Kimi Raikkonen, piloto de Fórmula 1, Anda. e cuidador nunha residencia no seu tempo libre, firmou un contrato coa escudería Lotus en 2012 polo que lle pagaban 50.000 euros de bonus por cada punto que sumase. Nos 2 anos que durou o contrato, Kimi Raikkonen sumou 390 puntos, adjudicándose, por tanto, un bonus de 20 millóns de euros que, según decía Sharon Ross en noviembre, cando acabou o programa, aínda non acabara de pagarlle a escudería Lotus ou a heredeira que se quedase coa marca ou coa plaza. Non me parece... Quero dicir, pensaba que unha escudería ganaría máis por punto. Máis de... Sí, efectivamente. Non sei hasta que punto 20 millóns de euros produce unha bancarrota de unha empresa, o sea, de unha escudería de Fórmula 1, pero eso é o que dixeron en Futility Closet. Tampouco... Igual... tampouco moi pesimistas que a bancarrota. Pero bueno, eso, de 50.000 euros por cada punto Sí. que sumase e o bondo home sumou 400. Esta podíamoslo ter resolto, Rama, en verdad, Sí, Aquí fallamos. sí. A anterior era máis difícil, pero esta podíamoslo ter resolto, creo. Que... Continuo. Esta é a que supoño que sí que saberedes resolver, pero porque conocedes o caso. Ainda que, bueno, a última vez que dixen eso non foi de moita axuda, verdad? Ejemplo 3, xogo 3. Un biólogo quere saber cantos caracoles hai no seu xardín, así que unha noite sale ao xardín e recolle todos os que pode e despois soltaos. Por qué? Empeza Javier, porque antes empezou a... Porque non nos iba a soltar. Que va? Queres saber cantos caracoles hai, entonces colle todos Claro. os que pode e dice, pues mira, xa está, hai 15. E despois soltaos, porque pode facer coiles. Conta, pues, recollería, vale, recollín X metros cuadrados. O jardín tan tanto fai unha regla de 3. Para que os quere aí nunha jaula? No, está claro que ademais é un biólogo, interesa que sei o método científico, non ten nada que ver o método científico. É un biólogo que gusta os animales, non quere para nada ter caracoles nunha jaula, pero fixeches algo, non fixeches ninguna pregunta. Esta é simplemente... A pregunta é collendo caracoles de unha pequena parte da parcela conseguiu de alguna maneira inferir os que había na totalidade? E a resposta é que non. E ademais, o sea, se o pensas con cabeza, Sí. non sería a maneira na que farías tú. No. Coño, non dirías, vou mirar cantos caracoles teño na finca, vou coller os que están na aira debaixo do coche, claro, sí. e se non hai, só hai 2 mortos pisados pola roda, non teño caracoles. Non farías eso. Que farías? Bueno, non tú. Que farías tú, Eloi? Veña, pregunta. Este biólogo leuse Algorithms to Live By como Ramalleira no último episodio. Non, é unha broma. Posiblemente os leo. Posiblemente lle prestou algo máis de atención ca Javier. Non, é unha broma. Porque eu creo que ese sí que vai aparecer. Ou unha cousa similar. No, pero vamos aparte. A pregunta é: devolveunos tal como estaban ou devolvernos marcados? Devolvernos marcados. Sí. Vale. O día seguinte recolle caracoles e ve cantos dese porcentaje están marcados. Efectivamente. Xa está. Este punto é pa Eloi. Este fixémolo máis ou menos ben, Sí. A diferencia dos anteriores o sea, que vos tuven que decir eu despois de que fixerades como 50 preguntas, resolviste solo con unha. E técnicamente non era ninguna pregunta, sino unha afirmación.
Sí. En fin, Bueno, eh, punto para Eloy Rama nesta ocasión. punto para Eloy Rama. Rama desde Pod Galego. Eloy, desde Pod Galego. E non é desde Poz Galego. Podedes escoitar Nada Original e outros podcasts en galego en podgalego.agora.gal. Agora ou agora? Un home vai conducindo no seu coche, pasa por diante do parking dun restaurante e no parking ve unha ambulancia coas luces encendidas, portón aberto que claramente está atendendo a alguén dentro do restaurante. Inmediatamente sabe que o paciente o que están atendendo debe de estar moi grave. Por qué? O restaurante estaba en Amish County e aí só van unhas ambulancias cando é cousa de vida ou morte. Non. Em, a ambulancia estrellouse contra o restaurante ou contra algún elemento do parking. Non, estaba aparcada. Estaba aparcada. Está ben aparcado, ok. O mellor estaba así un pouco torcida, ocupando dos espacios estaba. Este é un caso ficticio, así que podo inventar. A ambulancia estaba aparcada xusto diante da porta, era incluso molesto para a xente que iba a recoller as cousas, en plan os que iban recoller para comer, pero que lle vamos facer, era unha ambulancia, tampouco se queixaba nadie. Era un restaurante destes de drive-by, de coller no coche pola ventanilla e tal. No. Voume repetir un pouco. Había algún tipo de catástrofe, accidente, eu que sei, dun coche contra o restaurante ou algo así, cohete, cristales rotos, algo así. OVNI. OVNI. No, nada de eso. Nada. Vale. Un restaurante perfectamente funcional, unha ambulancia en pleno estado de recién pasada ITV, coas luces encendidas, paisano pasaba por diante e dicía, joder, pues debe de estar grave. E despois seguía no seu coche, Vale. Non era un... escoitando a radio. O que iba no coche, entonces non era naide que avisaran de que había unha emergencia no restaurante, previamente. No, o que iba no coche era un conductor de Amazon, Vale. de unha furgoneta de reparto. Pero non iba na furgoneta, iba para a súa casa. Sí. Vale. Eloy? Creo que non se me ocorre nesta ocasión, A ver, algunhas preguntas clásicas que utilizan habitualmente en Futility Closet que vos poden ser útiles. Pode ser, hai alguén máis involucrado no caso, é importante o país no que este, é importante a fecha do ano, ou a época do ano, ou a localización, ou non sei, que máis preguntas clásicas hai no segmento este de Futility Closet, Javier? Pois, si morre alguén. Si morre alguén, Sí. pero esa é un pouco redundante, non o sabemos aínda. Neste caso Xa non que me aplica, estou inventando, xa que me estou inventando, podo dicirvos que non, que finalmente, pese a estar grave, acabanlle salvando a vida ao pobre do paciente, porque non me apetece que se morra naide, pero isto xa son eu inventando. Non sei, algún exemplo das preguntas esas che resulta útil para saber por onde tirar? É que vosotros parece que estades intentando resolvela directamente con a pregunta e hai cousas que vos poden axudar a acotar claro, a situación. Ao final, a situación é buscar algo que se escapa da lógica. Por eso le chaman pensamiento lateral. Vale. Entonces vamos facer vou facer unha pregunta tamén de que sirva de estrategia tamén. Vosotros pillaredelos e despois teremos que explicar á audiencia. O que pasaba por ali no coche xoga nos San Antonio Spurs, por exemplo. No, claramente lle dixo que o que pasaba no coche era un conductor dunha furgoneta de Amazon. É verdad, é verdad. Nada, a broma vai para a audiencia porque estes días aparte de estar de moda, mira, isto gustarache, non hai unha pequena cápsula do tempo, non? Efectivamente, no, están de moda estes días o Wordle, ou como se diga, o Wordle, xogos alternativos e tal. Estes días pues levamos un día xogando o Poetel, que non sei como se di moi ben tampouco, que é basicamente un xogo destes de que tes varias oportunidades
para, neste caso, adiviñar un xogador da NBA. Pero bueno. Isto sirva todo para eliminar o silencio porque non teño nin idea de que preguntar. Vale. É importante en que país pasa isto? No. Vale. Pero gústame que fagas esa clase de preguntas, hombre, a ver se empezamos a xogar ben a isto. Vale. O país non é importante. Son horas nas que o restaurante está aberto? Sí. É algún día señalado do ano? O día tampouco é importante. Uxía, tes alguma pregunta? Se tes alguma pregunta, deixamos facela tamén. Uxía está dormindo. Eu creo que me rindo nesto. Vale. E hai alguén máis involucrado na escena? Non hai nada máis involucrado na escena. O sea, non hai un coche de policía, un paisano correndo con unha pistola na mao, ni nada así, non? Vale. Non. De cara ao puzzle en sí, ambulancia, persona que se siente mal, espectador externo restaurante, coche, que tampouco é importante particularmente. Sí. E eso no medio do desierto? Non. O restaurante non está no medio do desierto en absoluto. Eso é un pista. O restaurante ten entorno. Un lugar no que está con unha mazá con outros edificios. Eloi, eu teño unha pregunta, pero... É un restaurante dun hospital? Sí. Vale. Era a miña pregunta. O restaurante estaba ao lado dun hospital. Se alguén necesita que o atenda a ambulancia no restaurante en lugar de caminar do hospital, é que está moi fastidiado. Bueno, o premio debería ir para a rama de que o restaurante non estaba no desierto, porque senón non chegábamos ao hospital. Non, o hospital dixéchelo tú, así que 2 a 2. Eu a 0. Veña, seguinte caso, non é? Veña, seguinte caso. Unha muller colle unha pedra moi grande e lanza aí a un lago. A pedra afúndese no lago e o nivel da auga do lago baixa. Por que? A pedra tapaba unha salida do lago? Non. O sea, unha acequia estaba posta ali facendo un tapón, non. Un aliviadero, non era por eso. É un lago artificial? De novo é un caso inventado, digamos que sí, é o lago das Pontes. Vale. A pedra... Non me preguntes cosas das Pontes porque non teño nin idea, pero había un lago nas Pontes, non? Pues ali mismo. A pedra é dunha erupción volcánica e está tremendamente quente e evapórase parte da auga do lago. A señora, sin embargo, colle tranquilamente como se fose unha pelota de baloncesto. Señora Marvel. Bueno, non sei se estou repetindo a mesma pregunta que Rama, pero ou conceptualmente, creo que máis decir non, pero a pedra rompeu ou provocou un movimiento de tierras e desaugue de algún tipo? No. O lago estaba congelado? O lago non estaba congelado. Vale. É relativamente importante que o lago non este congelado. Bueno, dunha maneira... Non podería pasar se o lago estuvese congelado. Isto vai ser moi rebuscado, pero a muller está dentro do lago nunha balsa e ao tirar a pedra a conservación do momento lineal fai que se salga do lago e deixe de estar nel? É tan rebuscado que lle pasache por encima a contestación que pasache este de largo. No. A resposta do que a pregunta concreta que me fixeche é non. Pero hai algo de todo eso que estaría ben que revisases e foses facendo preguntas pouco a pouco. Pouco a pouco a muller está dentro do lago. Dentro non. Nunha lancha sobre o lago. Nunha lancha dentro do lago, sí. Vale. Bueno, claro, realmente, se está sobre o lago, tira a pedra... No, teria que facer unhas contas para... Síntome un pouco parvo, pero... Porque a resposta era que cambiaba o volumen de auga ou o nivel? Baixaba o nivel, dixo. Baixaba o nivel. Baixaba o nivel da auga.
Claro, ahora estou dudando. Tería que usar un papel ou algo así. Se tira a pedra vai para baixo, pero eso desauga o mismo... Non... Teorema da relatividade, o sistema de referencia era ao calado da esa era a contestación que dixen eu. Dixen, claro, en términos relativos, sí que ve baixar o nivel da auga, porque ela está na lancha, sube a lancha, baixa a auga. Quitaslle un peso, pero aparte de eso, a lancha sube. Pero aparte de eso, a auga, é dicir, o volumen que está ocupando cando está na lancha, a pedra, por Arquímedes é o peso da pedra, non? Sí. Sin embargo, cando está no suelo, é o propio volumen da pedra. É dicir, tes unha pedra moi grande, pola no suelo, ese volumen de auga é o que sube. Entonces, como a lancha ocupaba máis, non? Xa. Bueno, o volumen que desaloja a lancha cando co peso da pedra é maior que o volumen que desaloja a pedra en sí. Pero, bueno, é un lago de merda ou unha lancha moi grande. Oxe, non te metas co lago das Pontes, vamos a ver. Bueno. Que a lancha de Miss Marvel era moi grande. Sí. Na vila de Glienicke, por exemplo, alguén sabe pronunciar alemán? No. Glienicke. En Alemania, como o seu propio nombre a entender, non é unha vila inventada. Non é unha vila inventada, este é un caso real. Non hai ningún conductor de furgonetas de Amazon no seu tempo libre. Miss Marvel sí que estaba ali, pero bueno, eso non ten nada que ver. A xente tiña que pechar con chave as súas escadas. Se os pillan cunha escada sen gardar, multanos con 5 marcos. Sí, unha multa moi grande para o xío. Isto era nun pueblo cercano á frontera durante a época da Guerra Fría e era do lado soviético. Correcto. Xa está, sin facer preguntas. Javier resolve a chisme. Isto vale 2 puntos. Entonces, probablemente non pasaba exclusivamente nesa aldea, pero bueno, en Futility Closet tiñan gustáballes bastante o tema de escapar de Alemania Oriental, porque fixeran un capítulo sobre alguén que escapaba en un globo, unhos cativos dun colegio ou algo así, e despois vivían moito do feedback, que había moita xente que lles contaba historias de que xente que escapara de formas extrañas. Vale, e a séptima e última xa se acaba por fin o suplicio. Non o suplicio para o meu pícaro, que vai ter que seguir estando na mochila por un momento que lle fastidie, senón o suplicio en general para os oyentes. O último caso, que ademais é como máis... non sei, a ver. En 1911, o gran Lafayette, un mago escocés, fixo que o seu can fose enterrado nunha tumba para personas nun cementerio en Edimburgo. Unha tumba que en principio é unha tumba para personas, no medio de tumbas de xente que terá familiares que a mellor non lles vai gracia que estén enterrados ao lado dun can. Total, que o Concello acaballe deixando a Lafayette que enterre o can ali, coa condición de que o can este como placeholder, como guardándolle o sitio, e que cando el se morra, pois en lugar de que metan na súa tumba, en lugar de ter a tumba vacía, pois tiñan un can, pero ao final a xente pois tampouco lle pode parecer tan mal, porque habería outras ao lado que estarían vacías ou con ratas, vai todo saber. Pero resulta que Lafayette morre nun incendio nun teatro, nun seu espectáculo, poucos días despois, ademais. Cando devolven as cenizas do crematorio, non as enterran na tumba que estaba ocupando o can. A pregunta é por qué? Pese a ter o contrato ese co ayuntamiento. Algún tipo de tema religioso ou limitación religiosa no asunto? No. O cementerio era católico, entendo. Non o sabemos. Protestante... Non sei, digamos, sí. Era en Escocia, ou laico. Posiblemente religioso, posiblemente non. Non importa, en todo caso. Sí, bueno, ao final é a mesma pregunta que de Eloi de outra maneira. Básicamente, sí.
Perdí unha pregunta. Vale. Foi enterrado en Lafayette no mismo cementerio? Non che podo responder esa pregunta. Foi enterrado en Lafayette? Sí. Sacaron o can dali? No. Bueno, de feito, sí que podo responder a pregunta. Lafayette foi enterrado no mesmo cementerio, sí. Fixéronlle algunha autopsia? Eh... Non o sabes. Non o sei, pero non é que o incinerasen sin máis. O que se incendiou foi o cementerio? No. No, incendiouse un teatro, no que estaba facendo un espectáculo. Hubo unha investigación policial en torno á morte de Lafayette. Supoñamos que sí. Claro, pasou un tempo entre a súa morte e a súa enterramento. No. O sea, un tempo máis largo do habitual. Non máis largo do habitual. Alguén reclamou post-mortem o can ou a tumba do can? No. Deixou deuda sin pagar Lafayette e entonces non lle enterraron ali porque non pagou a tumba. Non vai por aí o tema. El iba a pagarla cos cartos da actuación, pero a casualidade, pues ardeu ese día. Estás sugerindo que a morte foi un fraude en realidad, ao seguro, e en realidad Lafayette sigue vivo. Bueno, desde o 19 podría ser. Desde o 11, non sei se importa, pero... Houbo algún tipo de catástrofe no terreno do cementerio? No. Hai máis persoas involucradas? Sí. Hai máis cans involucrados? No. Lafayette tiña algunha parella que quixeron ser enterrados xuntos? No, claramente no. Lafayette era unha persona que enterrou o seu can na súa tumba. Igual collen os tres, que sei. Igual, sí. Igual a súa parexa tamén lle gustaba moito o can. Pois eu queremos contestar, Se estáis dicindo, que pena que non sei para falar aínda, que se non preguntaba ele. Está vendo a resposta no Google Drive e dice, joder, está aí escrito. Fixeronlle algún homenaje a Lafayette por algún tipo de acto heroico e enterraron nun sitio mellor? Hai que aclarar que Lafayette era un vago que tiña ese nombre, non era un Lafayette francés que participou na Revolución Americana. Sí. Fixeron un musical sobre Hamilton no que salía él. No, en principio non é nada deso. Quedáramos en que había máis persoas involucradas. Máis persoas involucradas, sí. Sí, eso quedou sin explorar. Vamos a ver. A tumba do can quedou vacía. O sea, quedou solo co can. No. Eternamente, no. No. Vale, xa sei a resposta. Houbo unha confusión na identificación do cadáver, enterraron a outro fulano co can de Lafayette. Non exactamente, pero estás bastante cerca, pero non. Pero estás cerca. Pero aínda hai algo máis un pouquiño simpático do asunto, pero estás cerca. Non sei se mencionei o suficiente que estás cerca. Pero ahora toca hielo. Sí, a ver, entonces vamos a intentar aclarar un pouco o que é verdade e o que é mentira. No, vamos a empezar. Lafayette morre facendo un espectáculo nun teatro. Vale? Recuperan o seu corpo, levan ao crematorio, acaban o traballo, acaban coas cenizas de Lafayette, pero non as enterran na tumba. Vale? Hai outra persona involucrada e hai un problema coa identificación. A partir de aí, Eloi, tes algunha pregunta a que pensas que che estou apuntando? A ver, sinto que isto está resuelto no sentido de por qué, porque houve un problema, ¿no? Pero vamos a intentar, porque houve un problema de identificación e non acabou no sitio, pero a ver cal é o punto gracioso o curioso do asunto. Curioso do asunto. Lafayette acabou nun cementerio para cans.
Na sección era no mismo cementerio, dixo Noé, acabou na sección de cans do cementerio. Houve un problema de identificación e pensaron que pensaron que o seu corpo era o dun can. Non. Vou facer unha pregunta. Cando enterraron pensaban que era Lafayette? O que estaban metendo co can? A ver, repito, recuperan o corpo de Lafayette, van a incinerar, e cando tenen unha caixa coas cenizas do crematorio, pasa algo e deciden non enterralo na tumba de Lafayette, na tumba do can. Non é que non o enterrano despois, donde seña. E ten que ver con un problema de identificación e ten que ver con que morrese en pleno espectáculo. Un mago ilusionista. Pensaban que realmente non, como dixeron, pensaban que realmente non estaba morto, que estaba de parranda. E que se morrera algún axudante. Bueno, no, pero creo que xa mencionamos a palabra axudante. Entonces creo que xa toca que o resolva, non? Ou Javier, podelo intentar aclarar tú a ver se un último intento, a ver se dá xeito. Non sei. O axudante reclamou as cinzas de Lafayette? Non. Frío. Vale, non chegaste. Vale, pois Lafayette efectivamente estaba facendo o seu espectáculo. E como parte do seu espectáculo, como en The Prestige, a película esta de Nolan, que por certo non vin, así que estou falando un pouco de oídas, Lafayette empleaba un doble, non literalmente, non só un axudante, senón un doble. Estaba vestido como a él, entre bambalinas no teatro, e cando morre no incendio, recuperan un corpo entre bambalinas no teatro, vestido como el gran Lafayette, pois dicen, aquí está Lafayette, mandan no crematorio. Alguén dice, pero Lafayette solía levar un anillo de diamantes e non sei que máis, este non o leva, pero non lle dá moitas voltas, mandan no crematorio, queiman o corpo, incineran o corpo, tenen unha caixa bonita, van a meter na tumba onde está o can, e de repente encontran o verdadeiro Lafayette, poñamos que nunha trampilla oculta no teatro, non teño ni idea. Encontran tamén o corpo do verdadeiro Lafayette. Entón, danse conta de que estuveron a punto de enterrar o doble, e o que fan é incinerar a Lafayette de verdad e metelo na tumba do seu can, donde reposa a día de hoxe. Según parece, o can estaba cal é a palabra que busco? Stuffed. Disecado, pois o can estaba disecado e parece ser que o puxeron a unha caixiña coas cenizas de Lafayette no medio das zarpas ou das patas do seu can. E mentras o que eles pensaban que era Lafayette, que en realidad era o seu axudante, pois acaba nun cementerio coa súa familia, supoño, ou que seña. Bueno, pero antes dixemos que meteran a alguén, é dicir, se houbera un fallo na identificación, dixetes que sí, realmente esa é a solución. Sí, eu diría que fixémoslo razonablemente ben. Eu creo que chegamos, pero vamos, sacamos un punto, pero non foi un sobresaliente, vale? Eu digo punto para a rama. Eu digo punto para a rama neste caso. Pois triple empate. Claro que sí. Ganou o Xío. Iba a dicir, a mí pareceume divertido. Creo que vai provocar no que nos escoite ese efecto, non sei se viste, seguro un meme que hai, que creo que nunca mencionamos, que é unha imagen dun rapaz comendo algún tipo de yogur nun bolo ou algo así, ao lado dun anuncio. Non sei se vistes algo a vez. E di, me listening, or what it feels to listen to podcast, ou o que se sente escoitando podcast. E ves o rapaz, sentado ao lado dun cartel publicitario, como comendo algo, creo, e ríndose, e ao lado dun anuncio onde a xente se está rindo. Nunca vistes ese meme ou esa imagen? No. No, pues teño que traer, pensaba que era moi típica. Bueno, pensei que ávidos consumidores de podcast como vos conoceríades tamén, ¿no? Pero bueno, nada, xa o poremos na show notes. E creo que, en calquer caso, creo que isto vai ser ese efecto, ¿no? De alguma maneira, ¿no? De, o mellor hai algún que dice, xa o sei, por que non o din? Xa o sei. No, sí, é que de eso se trata
o que facían As poucas veces os Ross. que alguén me dixo que escuitara o noso podcast e tal, sempre mencionaron moito de que parece que estamos falando aquí con tres amigos, non? Danme ganas de contestarvos a vosotros. Isto temos dito Alberto e algunha xente, Adriana tamén. E sempre me dá a sensación de que queren decir, danme ganas de interrumpirvos e decirvos, pero vamos a ver, deixade de decir obviedades, cambiar de tal, non tedes razón nesto, o que hai que, realmente o que queres decir é isto outro. E desde logo creo que É inherente moi ben, ao sí. tipo de podcast como decían Brady e Gray, de two dudes talking. O sea, esto que decimos é inherente a este tipo de podcast que É nosotros inherente facemos. a ese tipo de Sí. relación, efectivamente. Sí, Por si acaso, este segmento o que fará será exacerbalo, non? Bueno. Non só non tedes razón no que decides, sino que ademais sodes incapaces de entender que, Nin de resolver. que é o seu doble o que estaba intentando enterrar. En calquer caso, bueno, bonito homenaje, pero non contastes por que o deixaron ou cales son as circunstancias. Non deron moita explicación. Sí, non deron moita explicación, a verdad. Eu creo recordar que por cuestións de salud, sí. de Sharon Ross, unha das presentadoras, que esperemos que todo quede en nada, que lle vaya ben, non? Bueno, pues, Non é... Sí. Pois que así seña. Pois nada, e tamén moi no tono do podcast de nada original, porque copiamos unha sección Porque é do unha outro, copia literal do que efectivamente. que non podía ser máis así. Bueno, moi ben, Noé. Algo máis que querades contar de Futility Closet ou algo así? Ou recomendar algún episodio particular que irades recomendar? Que Futility Closet gustaríame mencionalo, que suspenderon ou deixaron de facer o podcast, pero sigue existindo a web, que é unha web de curiosidades e feitos curiosos e algún xogo matemático e tal, que ten a particularidade que, a diferencia desto que decías do podcast, que che resultaba un pouco pesado escoitar a unha persona explicando a mesma historia durante 30 minutos, explicando un texto que estaba claramente lendo durante 30 minutos, a web fai na adrede para que seña o máis conciso e corto posible, son non sei se 2 ou 3 curiosidades por día que se ven en 2 minutos, é como despois de facer o Word de Leopoltel, pois podes te poñer no Futility Closet do día, e sigo facendo, o cual me dá máis pé a pensar de que realmente son problemas de saúde a súa muller que era a que se ocupaba do podcast. Pero bueno, en todo caso, é moi recomendable a web. De rama puxeras nos deberes, non? Sí. Que nos traías preparados? Traía vos os deberes, bueno, supoño que algunha vez xa falamos do podcast de Indicator de Planet Money, e se non, pois é un podcast diario de lunes a viernes sobre noticias curiosas ou contadas de forma curiosa sobre a economía. Bueno, o que vos mandei varias veces, porque é de un capítulo de hai bastante tempo, que escoitárades, que Eloi sei que escoitou, meu primo ignorou, porque, bueno, ao final meu primo todo o que seña podcast sobre economía non lles dá demasiada oportunidade. Eu, en general, todo o que señan deberes é creo que non fixe ningún hasta ahora. O capítulo chamábase Cheese Wars, iba sobre que un juez dun xulgado de Estados Unidos sentenciara que a denominación Gruyère para un queixo xa non era, non o consideraban unha denominación de orixe, senón que era un produto xenérico, que no mercado naide identificaba Gruyère como unha región franco-suiza. Entonces, o sea, no mercado americano. Claro, pero eso só pode valer para o mercado americano, non? Porque... Claro, el o que fixo foi calquera queixeira de América pode facer Gruyère ca receta original e vendelo como Gruyère, claro. O que non poden é importalo a Europa como Gruyère. Pero Europa non pode,
ou bueno, supoño que podrá queixar, pero non pode impoñer que solo se venda gruyer feito nesa rexión. Algún tipo de opinión, de reacción, de Bueno, eu escoitei comentario? Eu fixen os deberes, Rama, e non me creou especialmente curiosidade, non sei se porque non son moi queixeiro, pero realmente no contexto do que falamos hoxe, claro, sí que é verdad que unha cousa que dicen no podcast decía, non sei como decían, the market giveth, the market taketh away, ou algo así, ¿no? Que non que de alguma maneira é como morrer de éxito realmente, ¿no? Como Realmente, como sí. Kimi Raikkonen, ¿no? Se vendes tanto gruyer que es tan esto, converteste en algo genérico, ¿no? Creo que falaban Pero tamén realmente de parmesano, parmigiano. Eu non sei se é un caso destes de protección de marca, non? De igual que os clines que son Claro, super a litigantes efectos... con que a xente que Sí, venda pañuelos non venda clines ou que a xente non diga sí, ou Google ou Escosbrite, estas cousas que sí. son como ou o Tupperware, que é o caso máis claro, non? De non identifiques o meu produto co nombre da miña marca porque senón perderei os dereitos de marca. Sí, ao final, a nivel de acuerdos comerciales e de negociacións internacionales, trátanos as denominacións de origen como se fora unha especie de copyright. Sí, eso explicábano tamén no podcast. Sí, é un caso de morrer de éxito e pasou máis veces, puxeron o caso do cheddar, por exemplo, que pasoulle exactamente o mismo, nunca chegou a ter denominación de origen de por sí, pero bueno, a reflexión que vos traía, que non ten nada que ver e dura 10 segundos, é que cando acaban o capítulo empezan a facer chistes sobre como bueno, chascarrillos derivados da palabra queixo. E dicen que as queixeiros americanos o único que queren facer é spread the wealth do gruyer. Entonces, aí saltoume ao seguinte pensamento. Vosotros que consideraríades o sea, a sentencia consideradela xusta ou consideradela que é un perjuicio, obviamente un perjuicio contra a xente dos produtores da región franco-suiza, pero a nivel global Considerámoslo xusto. Consideradelo xusto. A ver, eu diría Claro. que non me verás manifestándome polas denominaciones de origen. Sí. Vale. Digamos, ¿no? O sea, Sí. ao final tampouco son eu a persona seguramente máis librecambista nin ese tipo de cousas, no, algo así, pero de alguna maneira, o sea, digamos, non sei como decirlo, no. En general non estou a favor dos monopolios, isto non deixa de ser un monopolio de alguma maneira, ¿no? De unha maneira, solo tú podes vender gruyer, Sí. ¿no? Como que di, ¿no? Dito de outra maneira, unha denominación de origen é unha medida conservadora ou unha medida de izquierdas? É socialista ou é de conservadora? Eu diría, non sei, a verdad. Supoño que Dicir, conservadora. Ou de igual depende de onde este. É a dilema dos nacionalismos de esquerdas. Podes defender un territorio en detrimento de outro. É que vai noutro eixo, realmente, non? Sí, Noutro claro, eixo sí, político sí. totalmente, non? Sí, sí. A nivel Aí global, o mellor este é como de esquerdas, pero a nivel regional é de dereitas, é non? un nivel de identitario respecto a económico. Pues sí, a verdad. Sí. Entonces, bueno, a verdad, igual retrateime eu aquí a mí mismo políticamente, non? Sin darme cuenta. Eu comparto a tua opinión, ainda que a mí sí que me gusta o queixo. Bueno, pues, claro, igual é que eu precisamente o queixo dame un pouco. Sí, fixencho escoitar. Tú xa o saltaras 2 veces. O pícaro reclámame. Se queres tú comentar algunha recomendación ou algo antes de irte. Ao Xu gustalle moitas servilletas. Non sei se como recomendación, gustalle moitas servilletas como de recomendación gastronómica en concreto. Eu comprei outro día de Anthropocene Reviewed, libro do cual falamos largo e tendido, me dá a sensación desde fai 2 ou 3 anos, desde antes de que existise o libro, porque antes de ser un libro era un podcast e xa recomendamos o podcast. E tendo os mesmos
dudas co libro que xa anticipaba, probablemente dixen no seu momento, cando falei de que iban facer un libro, xa dixen do mismo, que o podcast estaba moi ben porque era unha vez ao mes, e ler de 5 capítulos seguidos faz un pouco repetitivo, pero en general está me gustando moito e caime moi ben ese home. Máis que gustarme o libro ou estar de acordo con el ou estar sacando conclusións que me vayan a valer de algo ou algo polo estilo, en general como caime ben este tipo.